básico, moi normal, moi traballador, bo compañeiro. Luz e Cosme forman, digamos, unha parella e son compañeros de traballo e amigos tamén. Gravar en exteriores, porque casi todo o que gravamos en exteriores. Sempre había unha certa presa, sempre había que cambiar de localización de unha inmediatez, así que me gustaba moito. Me fixo moita gracia rodando, que no capítulo 2 con Kevin, cando estamos chamando a atención de Luz e facendo chorra con Kevin, quizás a parte así máis divertida. Primeiro presto o meu corpo, eu tiña unha certa práctica, porque teño horta, teño finca, entón o equipo é fantástico, bueno, pues son vellos conocidos todos, conozo todo o equipo, entón non é un equipo moi extenso, digamos, é como unha familia así pequena, moi levadeira e moi manexable para este tipo de produto que se fixo. Se son un tipo así, bueno, bastante básico, creo que son un bo compañeiro, igual que Cosme. Pois se queren ver algo diferente dentro de todo o que se leva facendo, sobre todo na ficción en Galicia, hai humor, pero ben dado un pouco por ben escritos que están os personaxes, digamos, en un humor máis real. Funciona precisamente polas situacións e polo facer dos actores. Creo que están moi ben elixidos, menos eu.